Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy nos vamos hasta Cedeira. Vamos a hablar de cómo se presenta este 2026 para este municipio y para conocer todos los proyectos que encaran de cara a este 2026. Para hablar de todo ello nos acompaña su alcalde, Pablo Diego Moreda Gil. Pablo, muy buenas noches y gracias por venir. ¿Qué tal? Muy buena noite. Acabamos de terminar el mes de enero, comenzamos febrero, momento de saber ponerse esos retos que tiene el consistorio de cara a todo este nuevo ejercicio. ¿Cómo se presenta? Bueno, pois a verdade é que é un ano complexo, un ano de moitísima actividade municipal, bueno, o Concello non parar sempre, pero sí que é verdade que este ano pois, temos unha serie de proxectos importantes, proxectos que van a mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza, no? Agora mesmo estamos traballando nos orzamentos municipais, que queremos leválos nun pleno extraordinario no mes de febreiro, entón, bueno, dentro deses orzamentos pois, temos varios retos grandes, como, bueno, seguramente algún destes temas trataremos agora, pero, bueno, por poñer un exemplo, pois a RPT, a ampliación da piscina, un novo centro de saúde, pois a mellora de infraestructuras municipais, viarias, bueno, pois unha serie de cosiñas, sin descuidar sempre pois, a unha das partes máis importantes, no? Que é a participación cidadá en canto a esas axudas que temos en libre concurrencia a entidades deportivas e culturais, eses orzamentos participativos que levamos anos traballando neles, ese convenio ou esa participación en cidades amigas de infancia, bueno, pois unha serie de retos que nos siguen, bueno, que nos que seguimos a traballar e, bueno, nos que temos que facer uns números moi importantes, porque, bueno, ao final tamén temos moitas competencias impropias, no? Que temos delegadas da Xunta de Galicia, como poden ser, por exemplo, o SAF, no? Ese SAF que ao final dese 100% que temos que atender os concellos, pois, pois ao final nos estaban dando estes 12 euros, van a mellorar eses 4 euros por hora este ano, 1 euro máis o ano seguinte, 1 euro máis o ano 2018, pero, bueno, non chegan a eses 23-24 horas que 24 euros, perdón, por hora que nos digamos que nos costan a nós, no? Bueno, ao final, pois a Xunta con este incremento, pois é unha forma de recoñecer que non están a facendo as cousas o mellor posible, que non están a dotar os concellos dese diñeiro, e, bueno, que eles, a verdade é que tamén din que o Estado igual non lles dá todas as axudas que lle tiña que dar, pois eu, dende aquí tamén animo a propia Xunta de Galicia a que denuncie esa falta de investimento en caso de que sexa así, no? Que sexan os tribunais os que digan, pero que non poden quedar os concellos, sexan do color que sexan, sin servizos, no? Si no hay presupuestos, complica más desde el gobierno central, entiendo que después vayan esas cantidades. Sí, mira, outro tema é, por exemplo, as competencias impropias que temos no colexio, é dicir, nós no cole levamos mantemento, pagamos o servizo de limpeza, facémonos cargo tamén do que é o bedel, a calefacción, a electricidade, bueno, unha serie de gastos. Isto é autonómico. Sí, claro, isto ao final é o tema do cole, xa virás tú que competencias temos nosotros en educación. Bueno, pois ao final isto nos supón para un concello de Cedeira que ten uns 7 millóns de euros de orzamento, uns 170.000 euros ao ano. 170.000 euros ao ano non nos teño en partidas para cultura, salvo as festas. Non o teño en partidas para turismo. Entón, claro, ao final estás limitado tanto económicamente a unha serie de factores que te deixan moi pouca maniobra para elaborar uns orzamentos como tú queres que deben de ser os máis adecuados. Hablaba también de esos retos, de la RPT, la relación de puestos de trabajo con intención. ¿Están trabajando en ella de que esté finalizada a lo largo de este curso? Sí, a ver, a RPT leva unha carencia, unha demanda moi grande que teñen os traballadores do Concello co Concello. Eu recoñezo perfectamente, sobre todo dentro dos anos que levou da alcaldía, pois é verdade que isto debía haber saído moito máis rápido, vale? Creo que sempre tuvemos dinamismo, xuntanzas e todo iso, se cambiaron moito criterios de si empresa privada, si traballadores. Ao final, por poñerche un exemplo, neste caso, hai unha concelleira, que é a nosa Concelleira de Servizos Sociais e Persoal, que está facendo o 90% da RPT. O sea, é dicir, esta traballadora traballando con sindicatos e con comité de empresa e pois cunha empresa externa que nos axuda con unha serie de valoracións, pois é que vai sacar adiante a RPT. Temos pactada unha cantidade económica que se daría en 5 anos, non aumentaría o primeiro ano, senón que sería progresiva en 5 anos.
Bueno, ahora temos xa casi un acordo definitivo, donde, bueno, varios traballadores, despois de o comité de empresa e os sindicatos de presentar a RPT Ujú. medio pactada co grupo de goberno, e a presentan aos traballadores, algúns entendo que non estarían de acordo, presentaron as súas alegacións e agora estamos nese proceso de contestalas, no? Pero sí que é verdade que é algo que é unha demanda moi grande e que necesitamos porque os traballadores non tenen só obrigas, no? Tamén tenen moitos dereitos. Por otro lado, hemos visto desde que está en el gobierno la importancia que se le da al municipio a esas actividades deportivas y todas esas actuaciones que están llevando a cabo para mejorarlas. Entre ellas, firma un convenio con la Diputación después de intentar hacerlo a tres bandas, finalmente lo consigue con la Diputación para ampliar esa piscina municipal. Sí, a verdade é que sempre digo, no? A min que son natural de Foz, no? Levo 25 anos vivindo en Cedeira, xa casi a miña mitade da vida levo en Cedeira, pero bueno, cheguei incluso á alcaldía gracias ao deporte, é dicir, toda a miña vida foi encaminada a través do mundo do deporte, no? Neste caso, bueno, pues, no baloncesto, no? Entón, bueno, entendo o deporte como unha forma de, de atraer tamén non só dinamismo deportivo, sino cultura, educación, unha serie de valores que fan progresivos e que te fan mellor persona, no? Cedeira ten dúas cosas moi boas, que unha é que ten un gran número de deportistas, é increíble que un pueblo de casi 7.000 habitantes teña 1.000 usuarios entre a piscina, que é unha piscina de 4 rúas, con 16 metros, é un polideportivo, é increíble, e temos unha cantidade de clubes que agora mesmo, bueno, pues traballan moitísimo, están traballando moi ben con uns grandes resultados, sobre todo como é o club de remo ou o club de natación, no? Pero eses clubes tamén temos esa carencia, no? Bueno, pues traballamos na mellora desas infraestructuras, pues, bueno, pues, no? Desde ter 5 pistas de pádel, donde só había 2 descubertas, agora temos pistas cubertas onde compiten 4 equipos, 2 masculinos e 2 femeninos, pois a mellora cambiamos o chan o polideportivo, que temos un polideportivo para a Cedeira, pois que está moi ben adaptado. Cambiamos o ano pasado con fondos propios o chan do campo de fútbol, que foron 260.000 euros. Estamos con a ampliación da piscina, estamos coa creación dun centro de adestramento deportivo especializado, estamos tamén co tema de facer unha nave de remo para o clube de remo, é dicir, unha serie de proxectos, porque nosotros entendemos que mellorar as infraestructuras e mellorar a calidade de vida de todas as persoas, non só as persoas maiores, nin os máis novos, non de todos, e, bueno, que teñan unha forma que as crianzas podan desenvolver a súa vida a través da cultura do deporte, vale? Porque non só traballamos moitísimo o deporte, senón tamén a cultura, entón para nós é moi importante. Con respecto a la ampliación de esta piscina, una vez firmado este convenio, ¿cuáles son los plazos, cuáles va a ser su evolución? ¿Supondrá cerrar la piscina para llevar a cabo esa ampliación? Sí, indudablemente que va a ser os 7 ou 8 meses de obra, no? O que estamos a facer agora, estamos licitando moitísimas obras, que algunhas delas tenen plazos, digamos que o convenio da piscina non ten un plazo de dicir, bueno, tens que executalo en tal data, entón estamos vendo que datas nos poden encaixar para poder aproveitar os 2-3 meses de verán, que igual ten menos actividade. E, bueno, creo que máis ou menos en canto tiñamos os orzamentos aprobados, empezaremos igual xa un poquinho antes, cos pregos para sacar a licitación, e nada, licitación para adiante, en canto se poida empezar, se podemos no mes de maio empezar as obras, non esperaríamos a xuño, vale? Lo que también han conseguido es esa conexión como la red inteligente de la Federación Española de Natación en la piscina. Sí, bueno, son estas subvencións que hai que solicitar, ¿no? Porque, bueno, ao final te tens que modernizar. É verdad que está moi ben, sabes? Bueno, pues é unha forma de ter un control de todas as persoas que son usuarias da piscina, que lles van marcando os tempos, que van marcando unha serie de circunstancias, incluso nas gafas teñen un detector de que se en algún momento alguén na piscina se X tempo, pois tamén che salta. Bueno, pois é unha forma de estar ao tanto, de estar ao día de todo isto, non? Pois tens que aproveitar, é dicir, a veces non tes medios para afrontar o 100% destas subvencións, pero tens que aproveitar todo o que son as... Cuando vienen las ayudas hay que aprovechar y no desperdiciar ninguna de ellas. Hay que ir por ellas. Hablaba anteriormente de ese futuro centro de entrenamiento deportivo especializado. ¿Qué me puede contar de él? De hecho, hace unas semanas lo visitaba el terreno el conselleiro de Deportes, Diego Calvo. Sí, a ver, sigo a dicir, é unha demanda moi grande que había do clube de natación, é dicir, hai un clube de natación en Cedeira, que é o clube de natación en Cedeira, pero donde tamén está pois, o atletismo,
digamos, o triatlón, biatlón, bueno, hai unha serie Ujú. de deportes metidos dentro, non? Tenen máis de 150 deportistas, tenen unhas están pois, nunha sala igual de 60 metros cadrados, donde tenen pois, as bicicletas estáticas, adestrando, decir, tú velos todos os días correndo por fora, bueno, facendo unha cantidad de actividade, e pois tenen unha gran cantidad bueno, de resultados a nivel xa non só autonómico, senón a nivel do Estado español e a nivel internacional, é dicir, con un campeón en triatlón, un chaval que terá ahora 18 anos, campeón de triatlón, non? Entón bueno, pues necesitan ese marxe de mellora, non? Por outro lado, pues tamén temos o clube de remo, tamén un clube de remo, que é un clube que ten unhas instalacións pequenas, digamos, no Porto Deportivo, cunha concesión de aluguer á Xunta de Galicia, donde agora pues, estamos tamén ás pensas de que nos den unha concesión Portos de Galicia para presentar unha subvención ao GALP, que é o Grupos de Acción Locais de Pesca, para ver se tamén temos unha financiación, para unha subvención neste caso, para poder crear esa nave onde van poder guardar pois as súas embarcacións, onde van poder traballar cos ergómetros, onde van Han ter un solicitado esto a gimnasio. Portos de Sí, Galicia. está solicitado. ¿Y hay alguna respuesta? A ver, a resposta sabemos que vai ser positiva. O problema que ten neste caso a Xunta son os tempos. La Sabes? burocracia. Sí, son tempos, é dicir, non aquí neste caso non estou culpando a Xunta de que señan máis rápidos ni máis lentos ni nada, sei que Sino que funciona así. requiere ese É dicir, trámites. estuvera gobernando Partido Popular, Partido PSDG ou BNG, sabes? Son, é dicir, tamén hai que poñer ás veces os puntos sobre as íes e non ser críticos con todo o mundo, porque neste caso, bueno, pues, levas unha dinámica como ten un concello cando presentas calquer proxecto, calquer outra cosa, ¿no? Pero bueno, estamos ás pensas de que nos digan, eles van a notalo moitísimo, porque incluso están indo ás forcadas a remar, e bueno, pois é o club que, por exemplo, agora mesmo xa non só que teña campeones de España, que ten dúas chicas que están en dúas universidades americanas, unha en Carolina e outra en Miami, que son internacionales por España, e bueno, pois mira, pois ao final se van a lograr sacar uns estudios, unha carreira gracias a, neste caso, ao club de remo, e encima pagados, ¿no?, polas universidades. ¿Qué va a aglutinar, por tanto, este centro de entrenamiento? Ese centro de entrenamento, en principio, o que vai ser é para o clube de natación, clube de remo, que compartirá seguramente instalacións con outros clubes, non? Estamos un poquinho traballando neso, porque claro, o clube tamén de remo, tamén como está interesado no tema da nave, no momento que teñan a nave, pois seguramente pasen toda a súa infraestructura vai para ali, co cal che quedará outro espazo pois libre. También pretenden rehabilitar un local municipal de la Plaza da Rectoral. Sí, outro local que temos ali na Praza Electoral, cerca do Concello, para que non se sitúe, está preto da biblioteca. Son uns locales que temos que están totalmente, só son almacenes, e bueno, pues sale reto demográfico, outra subvención, e bueno, tamén lle queremos dar ese carácter de sala de exposicións, sala de xuntanzas, dicir, tanto vinculadas á cultura e ao deporte, dicir, hoxe en día creemos que hai máis actividade que a só actividade física, non? Eu sempre digo, por exemplo, que estamos a traballar en que axudas do Concello pues, na psicología deportiva, é dicir, queremos cada día que os nenos e as nenas, os maiores, pues necesitan tamén a veces pues, unha axuda psicológica, por poñerche un exemplo, ¿no? Que podes dar charlas, conferencias, cursos, pues vai un poquinho enfocado nese tema. Por otro lado, y ya hemos hablado en anteriores espacios abiertos de ese futuro centro de salud, ¿hay avances? Pois mira, precisamente sí, hai avances. Levamos moitísimo tempo traballando nel, porque claro, había varias patas, é dicir, unha era a modificación puntual do plan de urbanismo. Bueno, primeiro, que lle encaixara a Xunta de Galicia uns terrenos onde queríamos situalo, non? Nese caso, pois, no momento que a Xunta nos dice que sí, pois o que tuvemos que facer, que no ámbito onde está o polideportivo, o campo de fútbol, bueno, pois compramos uns terrenos que están comprados, estamos coa agrupación de terrenos e posegregación para eses terrenos, para acceder á Xunta. Despois había que modificar o plan de urbanismo, con unha serie de autorizacións sectoriales, vai a modificación puntual, despois de aprobar a modificación puntual, a inicial ten que ir a Costas ten 2 meses para remitirnos un informe, que xa nos remite vai ser favorable, porque non ten ninguna afección que digamos, e despois se lle remite a Xunta para a aprobación definitiva, non? Este mércoles temos o pleno ordinario, ás 7 da tarde, e xa levamos a aprobación inicial. Entón, bueno, pois é un paso máis, non? ¿El siguiente cuál sería? O seguinte paso, no momento que teñamos a aprobación inicial, como dixen antes, temos que reenviar outra vez a Costas. Costas non lo ten que supervisar, pero xa antes fixeron unha supervisión onde nos dixeron que estaba todo ben.
co cal eles tenen un prazo de 2 meses para darnos o informe, se manda á Xunta a aprobación definitiva, no momento que se teña a aprobación definitiva, volve a pleno, se aproba definitivamente en pleno, e se collen os terrenos e máis a parte urbanística, e se pode asinar o convenio coa Xunta. ¿Hay ya partida en los presupuestos de la Xunta referida a este centro de salud? Específica, creo que no. O sea, a Xunta de Galicia, non sei que terá, si 13.000, 15.000 millóns de... Bueno, no, perdón, non sei se ten 5.000 ou 6.000 millóns de euros de orzamento para a sanidade, pero creo que tenen, digamos, partidas que están en lotes, ¿no? Entón, bueno, aí xa vai ser cousa da Xunta, pero bueno, o importante é, neste caso, que se asine o convenio. Asinando o convenio, me da igual que se empece no ano 2026 que no ano 2027. El caso es que está firmado y está plasmado y se tiene Exacto, que hacer. se ten que facer. E despois ten unha cosa tamén moi importante, que no momento que esteña executada esa obra, unha obra que vai ter unha urbanización por parte do Concello grande, donde se abre unha nova rúa, donde vai haber máis aparcamento, todo eso, falamos dun centro que vai pasar de 1.000 metros a 2.000 nunha planta, é dicir, vai duplicar, non? Pelearemos por máis servizos, pero temos a ventaxa de que o actual centro pasaría a disposición do Concello, co cal tamén nos dá unha posibilidade para facer moitos tipos de proxectos diferentes ali. Ya están pensando en qué hacer. Bueno, será por propuestas. O que necesitamos é diñeiro, sabes? Por ideas témolas todas, sí, estamos. Y si hablamos de la juventud, en pasado mes de diciembre le concedían el título de Ciudad Amiga de la Infancia Cedeira. Outro proxecto tamén do que nos sentimos completamente orgullosos, non? Pois bueno, sempre creímos, levamos anos traballando cos orzamentos participativos dun concello, pero tamén creíamos que tamén temos que chegar a máis a infancia, non? E bueno, traballamos con ese proxecto que foi un proxecto un pouco a corto medio prazo, que era o de ser recoñecida como Cidade Amiga da Infancia. Estivemos no Parlamento Galego 2 veces presentando o proxecto, ao final se nos foi recoñecido, bueno, e son proxectos nos que as crianzas participan dun modo dende o seu punto de vista de como poden ver ou como un concello, como reorganizan. E a verdade que a veces te sorprende que persoas de tan corta idade sexan capaces de dar unhas ideas tan fantásticas, non? Depois os orzamentos participativos xa son outra idade, non? Xa, dicir, os participativos xa pensan un poquinho na súa idade, pero que incluso os máis pequenos pensan nos máis maiores. É moi curioso, non sabes como evolucionamos, non? Y con respecto a estos presupuestos participativos de este curso, ¿cómo van? Estes estamos, bueno, seguindo traballando neles. Este ano participa máis xente, están no período de ideas, traballando sobre esas ideas. Bueno, no momento que tenen esas ideas traballadas, esas ideas se pasan ao Concello, o Concello fai os seus pertinentes informes de intervención secretaría, é dicir, nosotros non dicimos isto sí, isto non, ni moito menos, son as súas ideas. Pero claro, tamén esas ideas eles tenen que saber que se poden ou non se poden levar a cabo, sabes? Claro. Eso tamén é importante para eles, para saber como funciona un concello. No momento que eses informes esteñan listos e todo con esas ideas, eles tenen depois un proceso de participación, de votación para esos proxectos. Para que se lleva a cabo. Por otro lado, también me gustaría preguntarle por esa creación del Consejo Sectorial de Memoria Democrática. Bueno, eso é algo que para Cedeira é fundamental, non? Nos temos unha sección local da memoria histórica, na que, bueno, incluso tamén participo eu. Bueno, unha demanda, en Cedeira houve máis de 90 personas que foron represaliadas, que foron, bueno, paseadas ou fusiladas. Entón, isto un pouquiño para poñer en valor, para honrar, para dar ese coñecemento de que esta historia non volva a acontecer, pero tampouco que nos esquezamos, que non podemos esquecernos dese goberno que o 18 de decembro do ano 36 o goberno municipal foi fusilado no castelo de San Felipe. Eu conocín incluso a un fillo do que era alcalde e máis un irmán que lle morrera daquela con 21 anos. Isto non é ninguna forma de crear polémica, está falando en todos os concellos, sino unha forma de recordarnos destas persoas e, bueno, intentar que esta historia que nunca volva a acontecer. É bonito que ten. Creamos un libro que se fixo de 500 páxinas que nos editou a Diputación, e un libro de coñecemento, non son libros, aquí todos non nos juntamos para criticar a naide nin para nada, sabes? Nos juntamos para poñer en valor esa xente, para recordalos e para que non sexan nunca esquecidos.
Cambiamos de asunto. Han creado un buzón para recoger las quejas de los ciudadanos con respecto a las deficiencias que presenta el transporte público. ¿Cómo va ese buzón, esa presentación de quejas? ¿Cuál es el objetivo una vez recojan todas ellas? Es justamente un día en el que iba a comenzar también la huelga indefinida por parte del Servicio de Transporte de Autobuses en la provincia de A Coruña. Están ahora mismo en un encuentro a ver lo que pasa y a ver si mañana tenemos de nuevo, comienza esta huelga indefinida o no. ¿Cómo lo viven en Cedeira? Pois en Cedra vivímolo con pesimismo, sabes? É dicir, está claro que por un lado os traballadores queren unha mellora das súas condicións, por outro lado os usuarios queremos unha mellora tamén dese transporte, pero que non pode ser é que esteamos 40 anos, é dicir, de retroceso. Sí, é dicir, recordo que a xente en Cedeira, polo que me ten contado, pois collías o teu autobús e ti ibas a Santiago, a Lugo ou a Coruña a estudiar. Eu collí o autobús en Foz e estudiaba en Lugo, non? Fixen a carreira en Lugo, pero meu irmão que fixo a súa carreira en Coruña iba a Coruña, xente iba a Compostela, é dicir, tiñas esa facilidade. Agora é que é totalmente complexa, sabes? E non falamos xa solo dos buses, tamén incluso dos trenes, é dicir, Bueno, si hablamos de los trenes ya. o sea, estamos agora mesmo de que non nos podemos comparar con nada, é dicir, vamos a unha liña, collemos o bus para Ferrol, tarda tanto en ir a tal sitio, se vas para Coruña non sei tal, é dicir, despois vas a colles o bus, hai xente que critica que igual hai certas paradas onde o bus non para, paradas que están daquela maneira sin marcar os horarios, cunhos horarios totalmente desactualizados onde unha persoa non pode igual acudir ao médico, que é interesante unha persoa maior que poda acceder no autobús, non? Se queremos limitar polo cambio climático, que a xente ande tanto no coche, que ande tanto en todo iso, pois ao final temos que dar unha garantía deses servicios públicos, non? E ao final é o que pretendemos, non? Creo que isto non é de partidos nin de nada, isto é de personas, e ao final todos temos un amigo, unha amiga, un familiar ou algo que sufre realmente iso, non? E, bueno, pois está moi ben a comunicación que pode haber entre as cidades, entendo que poida estar moi ben, pero que realmente as entidades pequenas pues estamos totalmente desprotegidas e medio abandonadas. Si hablamos de mejoras, se están llevando a cabo la rehabilitación de 11 caminos del municipio. Sí, a ver, bueno, isto foi o último porcito que saiu, no? Pero, bueno, como comentaba, no ano, entre o ano 2024-25, xuntando isto, pues levamos sobre 600.000 euros en mellora de camiños. Claro, mellora de camiños que temos 200 kilómetros de camiños. É dicir, estes 600.000 euros pues, se dan para arranxar uns 25 kilómetros. É dicir, Cedeira non ten 600.000 euros ao ano para facer investimentos. Non os temos, é dicir, é imposible, non? Entón, bueno, pois o que estamos a facer é, temos encontros, bueno, un proxecto de encontros coas parroquias, estamos traballando codo a codo coas parroquias, coas asociacións de veciños, donde as asociacións de veciños recollen as inquedanzas que ten a poboación, non las transmiten, e, bueno, pois intentamos ver cales son esas vías, eses proxectos, esas cosas que eles necesitan e que ven máis adecuadas. O ideal está claro que sería, como digo eu, sempre todo aglomerado, pero todo aglomerado é totalmente imposible porque son uns precios totalmente disparados. Entón, o que facemos é intentar vías principais, pois, telas aglomeradas, e secundarias, pois, ir metendo, bueno, pois, ese riego asfáltico, que che dura 3, 4, 5 anos, pero é importante, bueno, ese sigue chovendo como chove, eu creo que non aguantará nin un ano, no? Pero, bueno, as carreteras da Diputación están bastante ben, a da Xunta está bastante ben con este tramo que se abreu en Cedeira, perdón, en Valdoviño, que solicitamos tanto ao alcalde de Valdoviño como eu fai uns anos, que se fixo houve unha mellora moi importante, e, bueno, agora necesitamos a mellora das cubas de Landeira, non? Entón, tamén entendemos que non se vai facer unha vía rápida, ni unha autovía hasta Cedeira, porque, bueno, tamén hai que entender que o diñeiro hai que repartirlo con criterios obxectivos e non se pode tampouco disparar, non? Eso sí, se nos comparamos con outros concellos de outras partes de Galicia, con outras estradas que teñen por ali, que de feitas fai anos, pois aqueles son corredores e os nosos son unha ruína. Y hablamos ahora de la Feria Internacional del Turismo, que se celebró hace un par de semanas, en las que estuvo presente, porque ahí Cedeira y el Showparque tienen su protagonismo. Sí, a ver, Fitur está moi ben. Fitur é un escaparate mundial para todo. Bueno, este ano fomos, bueno, con proxectos da Mancomunidade, bueno, sempre se falou do tema de se le pasan antes de Teixido, está claro que o Xeoparque para nós é, bueno, pues é un turismo sostible, onde estamos a elaborar moitos proxectos na Serra da Capelada, no? Desde esa vía ferrata que temos, ata un parque de aventuras que estamos agora a punto de inaugurar,
tamén queremos facer este ano 12 liñas de escalada, é dicir, hai unha serie de elementos moi importantes, non? Que nos pode aportar? É dicir, por que me gusta a min ir a Fitur? A mí gusta ir a Fitur porque, bueno, dentro dese escaparate é un escaparate de ideas. Entón, hai moitísimos proxectos de outras comunidades, de outros concellos, que ao final, pues, tú estás vendo que se poden adaptar ao teu territorio. Entón, bueno, pues, ao final, dices, pues, mira, pues, metido con isto, pues igual podemos empezar unha liña deste tipo de turismo, ¿no? Eso está moi ben, ¿no? Más que falar con tour operadores, que eso, bueno, igual se dedican outra serie de personas que van a Fitur con ese objetivo, nós o que sí é que traballamos, poñémonos a ver presentacións de outras. Bueno, eu teño un listado, ¿no?, desas presentacións que me poden encaixar e ver un pouquiño cales se poden, ao final, poder executar en Cedeira, incluso presentarlle pois, a empresas do territorio, ¿no? O tema do xeoparque fai que agora mesmo pois, hai 3-4 empresas no territorio en Cedeira que están a traballar e que están subsistindo grazas a toda esta actividade que se está a desenvolver. El Xeoparque va a ser un incentivo, aún va a ayudar más pues, a todos los municipios que lo engloban para ese turismo y además sostenible. Sí, eu creo que agora mesmo xa está sendo, é dicir, están pasando pola vía ferrata, bueno, si por San Andrés de Teixido no verán, para que nos fagamos unha idea, pasaron 50.000 coches, é dicir, aí temos contabilizadores de persoas, contabilizadores de coches en Santo André. ¿Cómo tenéis eso? ¿Que tenéis una...? Sí, eso temos un proxecto que se leva... No será un radar, ¿no? Non é un radar, non. Levamos un proxecto que no que participamos desde fai 2 anos, e son os contabilizadores que existen, que vente as matrículas, van apuntando, entón temos outro de personas que son contabilizadores das personas que fan un trayecto, non? Sí que estamos a traballar nun proxecto, que isto sí que é unha novidade, un proxecto de aparcamento en Santo André, é dicir, agora mesmo estamos totalmente desorbitados, necesitamos espazo, pero tamén necesitamos unha regulación, non? E creo que tamén dentro desa regulación pois ten que haber unha parte económica que nos sirva para nós, para como concello, para seguir reinvertindo en San Andrés ou na contorna, na mellora das estradas, na mellora da accesibilidade. Estamos traballando nun proxecto coa Deputación para facer unha senda de 3,5 km que vale cerca de 1 millón de euros, ou así como tamén coa Axencia de Turismo da Xunta de Galicia para mañar a parte do Camiño Vello, non? Entón, queremos que as persoas en cadeira de rodas podan ir por un lado e outras persoas pues, que peguen por outro, non? Pero sí que é verdade que estamos a traballar nese proxecto de contabilizador tamén deses coches e poder pagar, pues, bueno, como tenen moitos povos en toda España, non? Precisamente, se vas a Cudillero, por sair no de Galiza, se vas a Cudillero, chegas a Cudillero, tens que aparcar nun muelle, pagas e vas dar unha visita polo pueblo, non? Que fan? Que é un diñeiro pues, que reinvirten e todo eso. Lo que se ve que este 2026 se presenta bastante cargadito de retos por parte del Ayuntamiento de Cedeira. Pablo, como siempre, un placer poderle haber tenido esta noche aquí en este espacio abierto. Gracias y estaremos atentos de todos estos proyectos que se vayan materializando. Pues muchísimas gracias a vos, a verdade que este é un programa fantástico, que seguro que está visto por moitísimas persoas e o cal lle dá unha visibilidade non só a Ferrol ou a Narón e todo isto, sino aos demás povos da contorna, que ao final, en que nosotros estamos en Cedeira, toda a xente de Ferrol pues, está, sei que encantada de poder vir a Cedeira, neste caso que Cedeira pues, tamén é a súa casa, ¿no? Ese pack, exacto, que es lo que se dice. Aquí se vende la Todo. Comarca, todas las comarcas, Ferrol, Terrahome y Ortegal, para que el que venga pues tiene un gran número de municipios que visitar. Gracias y estaremos al tanto de todo eso, y también gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la radio Metro FM, la 90.6. Que pasen una feliz noche.